o da selectividade un auténtico cóctel de emocións e experiencias. Os alumnos que se presentan estes días ás probas de acceso á universidade chegaban ao primeiro exame con nervios, pero atopaban calma unha vez se xuntaban cos compañeiros ou ao superar o primeiro asalto. Bastante bien. O sea, veña máis nerviosa de lo que, o sea, para lo que es. El único día que tuve así, que no podía con nada, ayer. Ayer estaba muy nerviosa, me costaba estudiar, pero bueno, hoy ya pues me vine más relajada, también el tiempo de espera aquí pues me relajó. A ver, por la mañana vine un poco nervioso, pero al nada, vi a mis compañeros que estaban como yo, y creas que no, pues te sientes más cómodo y más a gusto. A subir nota, a subir nota. Sí, pero quiero me cambiar de carrera, quiero subir nota. Sí, xa veño con experiencia. E ben relaxado? Sí, tranquilo. Os estresados son eles. Entre exame e exame, repasos, comentarios, risas, algúns sustos e volta ás aulas. Historia a agonía do franquismo, que espero que entre. Porque é moi fácil. É un tema que ti queres que entre? Lo ven preparado? Nos queremos que vai a entrar e que nos resulta bastante fácil a todos. E como foi o primeiro exame da mañá? Pois para min pareceu-me facilísimo, ou sea, foi tiradísimo para min. A ver, a quen estabas comunicando como che? A un amigo. E estabas contando como che fora o primeiro exame? Sí, sí, el primeiro. E que tal? Bien, todo era máis de lo que parecía e todo bien. E repasas un pouco así entre exame e exame? No. Mellor estarse. Non, é peor para mí. É que estes non son uns días calquera para estes mozos e mozas que se xogan o seu futuro. Ves como que non é para tanto, que é un examen como os que faz no instituto, porque traballamos modelos de selectividade e así. Entón, ben, estamos máis tranquilos. Sí, a verdade é que antes de entrar estábamos que nos comíamos nervios, e agora pois algo mellor. Eu creo que o peor é hoxe, porque salimos deste, agora temos historia, galego, inglés, entón é como demasiados nun día. E mañá, bueno, polo menos só teño mates pola mañá, he pasado bioloxía, así que, bueno, mira, polo menos podemos descansar un pouco, é mellor. Pero hoxe é un día bastante duro. Solo que son importantes, porque son as asignaturas específicas e contan bastante para nota, pero bueno. Claro, as de mañá e pasado. Enfermería. Pois non o teño moi claro, o sea, antes tiña así bastante idea, pero agora non o teño moi seguro. Seguramente psicología, pero bueno, non sei. A primeira xornada comezou co exame de lingua castelá, continuou con historia e con lingua galega, para examinarse pola tarde de idiomas. Nos dous días seguintes, os estudantes enfrontaranse ás materias específicas.